Ola a todos e benvidos a outro obradoiro de Pequechefs de verán. Hoxe imos a facer un par de batidos cargados de vitaminas para tomar este verán. O primeiro que imos a facer leva mango, un par de cenorias, un vaso de leite, un yogur natural e un pouquiño de mel para endulzar. Se non queredes utilizar mel, podedes utilizar azucre ou outro endulzante que teñedes na casa, ou nada, porque as froitas xa lle van a aportar bastante dulzor. Comezamos entonces. O primeiro que imos a facer é pelar o mango. Para eso temos que empregar un coiterio, así que moito cuidado, pedid axuda a un adulto para facer este paso. Despaciño, imos quitándolle toda a pele. Imos empregar case todo o mango para facer unha xera inteira de batido, así podemos compartilo coa familia ou cos amigos, claro. Se me deixades un ratiño, eu vou pelando todo o mango. Unha vez que temos o mango pelado, temos que quitarlle a carne, xa que no medio leva unha gran pepita. Entón, se me deixades, eu vou sacando toda a carne para despois partila. Ben, unha vez que temos xa o mango, ímolo cortar en anaquiños para botar no noso vaso batedor. Cortamos. É importante que o mango este ben maduriño para que así o noso zume, o noso batido, este moito máis rico. O mango vai nos aportar moitísimas vitaminas. Sería suficiente. Vamos a limpar as mans. E agora abrimos o vaso do noso batedor e imos botando todos os anacos. Ben de mango. Listo, xa temos o mango preparado. Imos agora coa cenoria. Vamos a pasar aquí un pano. Xa sabedes que a limpeza é moi importante na cociña. As cenorias xa as teño peladas, o que imos a facer é cortalas en anacos pequeninos. Un pouquiño máis pequenos que o mango, xa que a cenoria é bastante máis dura. Vai a quedar un batido de cor laranxa super rico. Listo. Pois botamos a cenoria tamén no vaso batedor. Agora, para que quede máis líquido, imos a botarlle leite, un vaso de leite aproximadamente. Podedes empregar a leite que máis vos guste, pode ser leite vegetal. Agora imos a botar o yogur. Collemos o yogur natural. Poderíamos empregar tamén un yogur de mango, quedaríalle moi ben. Así. E agora, como vos decía, ese chisquillo de mel. Ben, pois xa temos todos os ingredientes no vaso batedor, vamos a retirar isto. E agora o único que temos que facer é batidos. Entonces, imos empregar unha batidora como esta e se me deixades un minutiño, eu vou a triturar todo. Esperamos que agora isto vai a facer moito ben. Ben, pois isto eu penso que xa está. Mirade que pintaza que ten. Abrimos e xa temos o noso batido listo para servir. Vou empregar unhas xerras como esta. Mirade que boa pinta. Pois xa temos o primeiro dos batidos listo. Se me deixades agora un momentiño mentre recollo todo isto, imos co segundo batido.
preparado para facer o segundo dos batidos. Neste caso, imos empregar unhas fresas, un plátano, outro vaso de leite, copos de avea e outro pouquiño de mel, que igual que antes pode ser opcional, xa pa froita, os plátanos e as fresas, se están ben maduros, xa lle aportan moito dulzor. O primeiro que imos a facer é pelar o plátano e cortalo en anacos. É importante que o plátano este ben maduro para que así o noso batido nos quede bastante doce. Pelámolo, vou a cortar en anacos e poñelo igual que antes no vaso batedor. Se non tendes un vaso batedor como este, podedes emplear un batedor de man habitual, que só é a ver en casi todas as casas. Vale? Así, tampouco máis, vale? Botámolo. Agora collemos as fresas, que teñen que estar ben lavadiñas, e imos de quitar a parte verde. Quitamos o verde e partémolas a metade, que xa nos chega. Imos de quitando o verde a todas. Se me deixades un momentiño, eu xa as vou picando todas, vale? Retiramos a parte verde aquí. E xa podemos botalas no vaso batedor. O bo destes batidos é que se fagan con froitas de temporada. Esta é unha idea que eu vos dou, pero según a época do ano vos podedes facelo coas froitas que haxa na froitería ou no mercado ou coas que máis vos gusten. Botamos todas as fresas. Listo. Agora botamos o vaso de leite. Cunha culler botamos máis ou menos 2 culleradas de avea, que lle vai a dar moitos nutrientes ao noso batido. Así sería suficiente. Vamos a ir retirando isto e un chisquiño de mel, como antes, pero xa vos digo que é totalmente opcional. E se é mel da casa, pois moito mellor e moito máis saudável. Ben, pois agora imos a batelo, se me deixades un momentiño, eu xa vos enseño como queda. Poñemos aquí arriba e vamos alá. E xa temos o noso batido de fresas e plátano listo para tomar. Así, collemos outra xera. Mirade que boa pinta. Coa avea, se notan os grans aínda, acompañado do batido de mango e de noria, xa temos 2 batidos perfectos para calquera dos nosos días de verano. Valen ben para o almorzo, para a merenda ou incluso para a cea. E se os arrefriamos un pouco na nevera, aínda están moito máis ricos. Pois ben, rapaces, deixo-vos con estes 2 batidos de verán e vémonos no próximo obradoiro de Pequechefs. Adeus!